Son espazos tan únicos como ameazados. Os humidais son fonte de riqueza natural e paisaxística. A súa prevención choca moitas veces cos intereses económicos do ser humano. En Galicia hai 5 espazos deste tipo. O máis importante é o complexo intermareal Umio Grove. O máis importante, tanto por extensión, non só por extensión, sino por como preserva, non? E ten a maior reserva ornitolóxica que podamos atopar a nivel comunidade autónoma e tamén unha gran reserva das aves que aquí invernan, chegando a ser pois case que 18.000 especies. Para conmemorar esta data, a conselleira visitou hoxe a aula da natureza da Ciradella, un miradoiro natural cara á riqueza medioambiental da zona. Neste espazo acometéronse nos últimos anos algunhas melloras por parte da Xunta, como a creación de sendas peonís. Ángeles Vázquez entende que o seu estado de conservación, así como o do resto de humidais, non é malo. Podemos dicir que estamos na boa liña e, polo tanto, que conservamos e que preservamos e procuramos que cada paso que demos sexa para melloralos. O complexo intermareal Umio Grove celebra este ano o seu 30 aniversario dende a súa inclusión na lista Ramsar de zonas húmidas protegidas, un recoñecemento que agora a Xunta quere conseguir para as illas atlánticas. Un traballo que se leva desenvolvendo dende hai tempo, no cal pois xa se materializou, enviou toda a documentación ao Ministerio en outubro do ano 2017 e, polo tanto, pois unha demanda e instar a que, bueno, pois esa materialización agora se faga realidade e o Consello de Ministros adopte o acordo para que posteriormente Galicia teña un humedal máis. Na nosa contorna, outro dos humidais recoñecidos na lista Ramsar é o conformado polas praias Lagoa e Dunas de Corrubedo en Ribeira.